moi lúdicos xa, intentando que se cumplan os mínimos de exixencia e de traballo, pero é difícil xa continuar cunha boa dinámica de traballo porque acercase o final e a xente, pois, costalle un poquinho máis. O certo é que o equipo despois chega o fin de semana e compite, e a idea é, pois, manter ese mínimo de intensidade para que logo a xente chegue activada ao domingo e poida competir con garantías de pelear polo resultado. Por suposto, e a realidade é que nos entrenamientos, pois, o mismo, o nivel de entrenamiento foi moi alto prácticamente hasta a semana pasada, porque a semana pasada foi un pouco atípica co partido de selección, e xa logo que vas recuperando os xogadores, pero penso que acabamos a semana dunha maneira correcta, e o partido contra o Coruxo pois foi dun nivel dos anteriores, penso incluso que merecimos máis. Esta semana si é certo que vamos cumplindo eses mínimos de traballo, pero si que non hai esa intensidade de outras semanas, pero penso que é o suficiente para manter a xente activada para poder competir con garantías en Oviedo. De feito, pois, este equipo ven entrenando moi ben todos estes meses atrás, e a nivel condicional e a nivel de ritmo de xogo van a estar perfectamente para o partido. Pois temos a parte dos que xa están de longa duración, temos algún xogador como Sellés, Brunet, que están con molestias, está Iago reincorporándose ao grupo, pouco máis che podo decir. Despois xa están fora definitivamente Garrido, Meixús, Matías, se non me equivoco creo que nadie máis, pero vamos a ir con xente suficiente, garantías suficientes de sacar un equipo competitivo o domingo. Pois non o sei, vamos a ver entre hoxe e mañá que número de xogadores temos e quen se acaban de recuperar, e despois valoraremos se temos que levar algún juvenil máis ou non. Bueno, ahora mesmo é complicado tamén, porque é un equipo que ven de cumplir o seu objetivo, de quedarse sin objetivo do playoff, está rotando bastante os xogadores e non sabemos moi ben o que nos vamos a encontrar. Non sabemos se nos vamos a encontrar un equipo que coloque a xogadores que xa teñan máis peso de cara ao ano que ven, se vai rotar e meter xente máis nova, non sabemos exactamente o que vai facer. O que si é certo que é un filial, que vai ter moito ritmo, que vai ter intensidade, que vai ter xogadores no campo que van querer demostrar que queren estar aí. É un equipo que xoga ben o fútbol, que arriesga, e, polo tanto, o típico filial que sabemos que se non vamos enchufados que o podemos pasar mal. Pois como os anteriores, ao final, primeiramente, hai que apelar á profesionalidade dos xogadores, tanto dun equipo como do outro. Despois, lóxicamente, se están aquí é porque queren estar, porque lles gusta o deporte e porque queren competir. É un partido bonito para xogar, para cerrar a temporada, o que máis ou que menos quere seguir acumulando minutos para facer méritos para continuar na categoría o ano que ven. Eu creo que alicientes para os futbolistas hai de sobra para que salgan o máximo para competir o domingo. Por lo tanto, aí non hai ninguna duda de que a motivación vai ser suficiente para competir, que non vai ser o nivel competitivo e o nivel de xogo tanto dun equipo como do outro con un objetivo claro e necesario, sí, pero vai ser o suficiente para competir, porque calquera dos dous equipos queren terminar a temporada ganando. Bueno, que as mismas de sempre, a verdad que a min apetéceme, porque creo que o ambiente no grupo sempre foi bon, o ambiente ca xente que viaxa, tanto corpo técnico como directiva, xente que nos acompaña, é moi bon nos viaxes, e a min realmente apetéceme despedir a tempada pois nun viaxe como este, pasando o tempo xuntos, en unhas instalacións como as do Oviedo. Entonces, eu, por a miña parte, vou con moitas ganas de cerrar a temporada ali, e eu penso que a maioría dos que vamos a viaxar tamén. Eu penso que ahora mesmo, con máis naturalidade e tranquilidade que o mellor fai unhas semanas, realmente, hai que ser consecuentes e realistas ca situación. Eu creo que cerrar esta tempada, o ciclo destes 2 anos en segunda ref, como dixen anteriormente en entrevistas anteriores, eu creo que o club ten que prepararse para
para montar un bon proxecto de cara a tempada que ven e loitar por o máximo, porque creo que lle corresponde tanto á comarca como ao club como a xente que traballa aquí. Pois, sobre todo, pois a humanidade da xente que está aquí, o perfil de boa xente, de xente cercana, de xente que sempre está apoiando, que sempre está axudando, que non hai unha mala cara aínda coas adversidades que tuvemos que pasar. A realidade é que quedoume con un bon sabor de boca ca xente ca que tuven que convivir no día a día. Todos foron facilidades, bueno, podría nombrar aquí a cada un de vós, porque ao final, bueno, sempre estuvestes cerca e apoiando. Casi non quitaría a nadie, tanto desde o presidente como hasta Garrido, que é o que máis cerca estuvo con nós. A verdade é que para min é o máis destacable. Despois, gústame o club, vexo que hai un funcionamento, unha organización, moitos rapaces aquí entrenando, moita xente traballando. A verdade que o que reflexe o club é un club organizado, grande, que é un referente na comarca, que move moita xente. O certo é que estou encantado de haber formado parte destes meses. É certo que me gustaría que houvese salido mellor. Eu teño seguro que puxen todo da miña parte para que así fora, pero as circunstancias da situación é a que hai que asumila, como dixen antes, con naturalidade. Bueno, para min sempre vai ser positivo todo vivido aquí e espero que sea un punto seguido, nunca un punto final. Pois creo que non. A verdade é que ahora mismo, reflexionando sobre o feito, voume ca conciencia moi tranquila nese sentido, porque creo que a nivel futbolístico intentouse todo, desde un xogo máis dinámico, máis de control co balón, máis ofensivo, a un xogo moito máis defensivo para cortar esa hemorragia de goles, máis de contraataque. O sea, a combinación dos dous, que probámoslo todo. Penso que en canto á gestión do grupo, pois o mismo. Non é fácil levar un grupo pois con tanta ansiedade e nerviosismo, e penso que, bueno, que ao final fomos capaces de sacarlle un bon rendimento prácticamente a todos aqueles xogadores que estuveron en predisposición e con mentalidade de que así se lle sacase. É certo que outros non tanto, pero penso que foi máis por a súa parte que por a miña. En ese sentido, penso que ahora mismo no que está nas miñas mans non cambiaría nada.